Mantemos páxina municipal, porto que tamén hoxe en Cultura presentábase un proxecto subvencionado, en parte pola Xunta de Galicia. Trátase de tentar de conciliar durante o verán a vida laboral e ao mesmo tempo a vida familiar. Por eso son clases, máis que clases, divertimento para os rapaces en idade escolar. Inda que pertenece a época das vacacións, pero tamén é unha demanda das familias de ter ocupados en actividades beneficiosas para os nenos a estes rapaces durante a época de vacacións. Por eso fixamos unha petición á Consellería de Educación da Xunta de Galicia e se nos dentro do programa de apertura de centros en colaboración coa Consellería podemos organizar dúas actividades que son paralelas pero que un pouco distintas. Unha que sería a ludoteca de verán. A ludoteca de verán se terá lugar no local de Coesco, na rúa Sampaio número 21, todos os días de luns a venres, desde o 1 de xullo ata o día 10 hasta o día 11 de setembro. Todos os días de luns a venres é un horario de 9:30 a 13:30. As actividades que ali se van a desenrolar son múltiples, son evidentemente de xogar, pero de xogar tamén aprendendo, non? E verá xogos dinámicos e de confianza, xogos populares e tradicionales, xincanas e busca do tesouro, mini olimpiadas e multideporte, xogos temáticos como o Día da Maxia, manualidades, cadros de area, creación de xoguetes de refugallo, decoración de cristal, elaboración dunha piñata, ciencias divertidas, creación de xabón e sais de baño, funny games, xogos en inglés, cociña divertida e festa final, aparte de outro tipo de actividades como é navegando pola rede, animación e lectura, reforzo educativo. Todo este conxunto de actividades pois van a ter aos nenos entretenidos e outra aprendendo cousas durante todo este tempo.